Non? Facer 5 horas de radio é moi complicado. Imaginade 5 horas de radio na madrugada e ademais buscando a complicidade e as opinións das persoas que escoitan. Iso sí que é perigoso. Un aplauso para Raquel Rosa. Ai, vou respirar. Ai. Bueno, estou non facer de pé ao principio, veredes que me movo moito. Moi boas tardes a todos e a todas. Moitísimas grazas a Susana e a Diana por pensar en min. Para min é, vamos, choraría a hora de emoción. É un privilexio poder estar aquí esta tarde nun foro ao que eu asistín de público, que seguín cando puiden a través da internet. O que demais, despois de que elas me convidasen para asistir aquí, pois claro, fixen o exercicio de repasar, non? Así que veño como de facer un máster en xornalismo con perspectiva de xénero, repasar as etapas anteriores e ver que fixeran algunhas das compañeiras. Hoxe podo dicir compañeiras, pero en realidade podería chorar da emoción de compartir escenario, pisaron as mesmas tabuas que xa pixaron auténticos referentes para min. Eu antes dicía a María Escario: hola, son Raquel Rosa, ti non me coñeces, pero eu estudei xornalismo por xente como a ti. E o mismo lle tería dito a Paloma del Río, se puidese tela coñecido nesa mesma edición, ou a outras mulleres que pisaron este escenario. Así que moitísimas grazas a Susana e a Diana por pensar en min e tamén ás institucións que fan isto posible, que é maravilloso. E dou as grazas porque poida estar enriba deste escenario unha muller supernormal, que son eu, son nai, xornalista, levo 20 anos de carreira e ao longo deses máis de 20 anos sentirme invisible nunha cantidade enorme de ocasións. Invisible, insuficiente, que non chegaba, a min non. Entón, como hoxe veño co convencemento que algo novo na miña vida de gozar e non só presionar suficiente, chegar, vou facer un exercicio ao principio para soltar presión, vale, que espero que me perdoedes, e vou non facer pois como literalmente. Igual algunha de vos pois vos sentides identificada conmigo. Así que eu, que son nai de 2 nenas, vou soltar un pouco de culpa por non poder estar esta fin de semana con elas, cando as fins de semana son sagradas en familia. Solto un pouco de culpa, vou soltar tamén un pouquiño de presión desta, para poder estar ao mesmo nivel que as outras que pisaron este escenario. Vou soltar tamén un pouquiño de medo as críticas que poida ler despois sobre a miña intervención, un pouquiño de ansiedade, esta que me está regalando a perimenopausia, vale? E vou soltar tamén un pouquiño de estrés, que me den con este cambio de vida que estou tendo, que vivo ao revés de todo o mundo, porque a noite é a miña cousa. Entón, unha vez que soltei este lastre, agora sí que podemos comezar. Grazas. Fixen un pouco tamén para poñerme a min mesma en contexto, e penso que a moitas compañeiras que pasamos xa dos 40 anos, porque o contexto é moi importante, non? Para o oficio e para a función que esteas desempeñando nese momento concreto na profesión. Cando Susana contactou comigo, eu automáticamente pensei nese programa que actualmente dirixo e presento, nese programa nocturno radiofónico, pero ela tamén me falaba de outras etapas vitais que eu conto nunha charla TED que tiven a oportunidade de facer hai 8 anos, nas que sucederonme cousas que non me terían sucedido se eu non fose unha muller xornalista, así que se vos parece vou comezar un pouco por aí. Eu sempre quixen ser xornalista, en principio eu quería ser Paloma del Río, fui gimnasta, fixen os cursos da Adestradora Nacional, é o que eu quería ser, e ao final a vida levoume por outros derroteros comunicacionais. Entre eles cumplín varios soños, como por exemplo o de poder ser correspondente. Cando eu tiña 25 anos, levaba moi pouquiño de carreira profesional, e ofreceronme ir de correspondente a Portugal, non? Un país que, por certo, eu tiña completamente menospreciado, prexuizado, de que non coñecía absolutamente nada, e levei unha gran lavazada cando vivín ali. En canto me ofreceron, eu dixen sí automáticamente, non preguntei condicións, nada, sí. De feito, eu tiña unha parella naquele momento e non lle dixen cariño, estou pensando, nin os meus pais. Cheguei e dixenlles, marcho para Portugal, cando? Dentro de 15 días. E desas decisións estou orgullosa porque non o consultei, comuniqueino directamente. Ese era o que eu quería facer, tiña oportunidade e ia facelo. E cando eu cheguei ali,
vivía na propia corresponsalía. Así que pasei moito tempo coa presión de facelo super ben no F5, por si pasaba algo no país e a mí se me escapaba e eu non o contaba e non cumplía con esa función que eu tiña ali de informar a todos os galegos e galegas a través da radio, porque nese momento tamén era correspondente para a radio, desde a radio e da televisión, o que estaba acontecendo. Bueno, a radio era para momentos puntuais, o sea, a miña función, sobre todo, era para a Televisión de Galicia. E aí cumprí un soño, e sentirme super soa. Foi como a primeira sensación de soidade profesional, porque cando cheguei ali eu pensaba nunha estructura, non había nada, eu tiña un cámara que tiña que dicirlle vente porque imos facer tal reportaxe e non había unha xenda. Tiven que crear a xenda dende cero. Se eu cheguei ali non había un número de ningún alcalde, nada, tampouco controlaba a lingua, porque non era mesma, apunteime a clases para poder sacar o título oficial de portugués e aquelo foi unha rodaxe como muller de 25 anos que eu agora non, pero antes aparentaba moitos menos antes dos que tiña e entón aínda sigo sendo nestes momentos da miña vida a menina para moita xente coa que convivín durante eses 3 anos. Foron 3 anos de aprender, de sentirme tan sola como aprender, de saber se esas crónicas que eu enviaba servían para algo ou non, de naquel momento chamar a María Oña, que era correspondente de TV, e dicirlle, tú que vendiste esta semana, porque yo es que non vendo casi nada, yo solo vendo fin de semana, sabes? Porque era por eso, por saber se o estabas facendo ben ou non, por se se che escapaba algo importante, e despois é certo que agora con perspectiva digo, ali puiden facer de todo, pois desde o caso Madeleine eu cheguei despois da desaparición, pero bueno, vivín moitísimo, o xuizo solitario, detencións a terroristas, catástrofe de Madeira, cumios internacionais políticos, un cumio da OTAN, varias visitas do Papa, varias visitas da familia real, quer dicir, que puiden facer todo tipo de información de esa, de correspondentes, ao primeiro nivel. E foi algo, a verdade é que foi maravilloso, pero antes de ir ali, e isto é algo que me sucedeu a min como muller e a outros non, é que cando me ofreceron ese posto e eu dixen sí, o día seguinte un responsable chamou e dixome, ti estás segura? E digo, sí, que ilusión, que ilusión. Dixome, que saibas que ninguna muller aguantou. Isto é un posto para un home. Aquí houve unha muller e só estivo 3 meses. Ti verás. E a min botoume a crise económica, básicamente, porque coa chegada da crise económica e unha remuda na estructura, pois pecharon a corresponsalía. A mí naquel momento mosqueoume bastante e dicía, por que non? Pero penso que igual se mo din agora, ou se te pillan un deses momentos de debilidade, a que ven ese comentario? Non? Déixame probar. Ainda que o penses, non o digas. Esa foi unha das cousas que me pasou como muller que non me tería pasado se eu fose un home, estou segura. E estou moi orgullosa de ser a que aguantou os 3 anos ata que a botaron dali. Xusto cando me botaron dali, recibí unha chamada, a corresponsalía pechou, penso que a finais de novembro, viñen para casa, coas maletas, con todo, que vou facer. E entón, o 5 de xaneiro, o día de Reis, eu estaba co meu actual marido, aí pasando a noite de Reis, 2 da madrugada, e recibo unha chamada dun xefe da produtora para que eu traballaba, de Portugal, que me dixo, queres vir para Qatar? E eu, sí, cando? Dice, hai un voo ás 7 da mañá. Vale, para que? Bueno, xa sabía para que era. Era para cubrir o campeonato asiático de fútbol, non? Digamos que Eurocopa, pero en Asia. E atacando, bueno, pois depende un pouco das necesidades, ata que remate o campeonato, mes e medio, sabes, algo así. Vale, fenomenal, pois sí, outra vez non o consultei. Dixen, sí, claro, por suposto, a la que vamos. Ademais, ese xefe era co que eu traballaba xa como correspondente. Así que estábamos na Coruña, fun a Ourense a coller roupa, vendo que temperaturas hai en Qatar a partir de mañá, fixemos as maletas, acompañoume o meu actual marido, deixoume no avión e ali me plantei eu en Qatar. Cun inglés, bueno, bastante decentado, grazas a que en Portugal dominan moito o idioma e eu aprendín todo o inglés que sei moito en Portugal, na soidade, vendo televisión, en versión original, e cheguei ali. Entón, para que vos fagades unha idea, eu formaba parte de un equipo de
xornalistas e técnicos europeos que funcionábamos como unha xencia de comunicación para Al Jazeera, vale? É algo que despois se fixo moito en competicións internacionais. Entón, o que tiñamos que facer era buscar noticias, facer reports ou o que fose, que non estaban nesa xenda oficial do campeonato, por decirlo de algún xeito. É dicir, sacar cousas para que despois as estrelas e as caras visibles de Al Jazeera o vendesen, sabes? Porque Al Jazeera era un principal canal qatarí e eles estaban, xa lles viñan de conceder para ser campeonato do mundo, así que tiñan que comezar a proxectar esa imaxe de occidentalidade e de todo iso. E foi super divertido. E ali eu fíxeno ben por unha razón moi importante para o xornalismo que moitas veces se nos esquece, que eu en Portugal aprendín a levantar teléfono. Que non sabes, chama, pregunta, proba, sabes, que pasa agora que non chamamos por teléfono, que copiamos do anterior, que non sei que, ou chamamos por teléfono a María Hermida a pedirlle o contacto. Non, chama ti, sabes, porque igual tamén o consigues. E eu como viña moi de sacar teléfono, pois fixen cousas moi básicas, pero que saían todas, porque era cuestión de chamar. E entón, un día, atopeime cunha estrela de Al Jazeera, e eu así. Home, e díxome, porque ali sabíase todo, tiñanos completamente controladas. Eu era a única muller nese equipo occidental. Tú eres la española, en inglés, non? Que estás sacando este material tan bueno. Eu, sí, son eu. E esa edición en concreto, por unha entrevista que me costara a mí moito a facerlle a Honda, que era un xogador de fútbol xaponés, que o día anterior marcara o penalti, que lles dera o pase, non sei que, e eu cheguei ali e falei yo de prensa, que estaba non farto de min, pero sabía que eu era en plan, sácamelo a mí, sácamelo solo a mí. E sacoumo solo a mí. E entón, sí, son eu, que tal? E el díxome, moi bien, pero a próxima vez, por favor, baixa a man o coller o micro, que non se note que eres unha muller. E entón eu que fixen? Pois chorei, pois claro, eu chorei porque era en plan, pero o sea, que tipo de desengaño é este, por favor? Así que eu chorei moito, un día inteiro collendo, sí, o micro aquí, que é horroroso, ademais, sabes, o micro aquí abaixo, e entón, despois, cando fun ao hotel, busquei, no meu neceser había un pintaúñas e pintei as uñas, e entón, sabes, a partir de agora e ata a final do campeonato, esas uñas están pintadas, o sea, que son dunha muller, e só hai unha. Pero foi como... O sea, ata este punto, sabes, por que, ademais, esconder que hai alguén que sirve o contido para ti? Non, o sea, é unha invisibilización que tampouco ten moito sentido. Claro, que pasa? Eu fui a Qatar superilusionada, igual neste momento, se me ofrecesen o mesmo traballo, diría non, ou de outro xeito, polo que fun aprendendo, polo que me demostrou o país, non, pero estou vos falando de xaneiro de 2011. O sea, era un soño ir al Jazeera a cubrir un evento internacional, a volver a traballar en inglés, estaba super ben pagado, ademais, e despois ali sí que vivi en algún momento como muller, independentemente do traballo, que, bueno, pois ter que ceder yo paso no ascensor a un catarí, sabes? Porque el chega máis tarde, pero primeiro suben eles, ou eran xornadas de traballo super longas, non? Neste tipo de eventos non hai horarios, e eu eso, aí sí que vas a, tío, o que saia. E eran xornadas moi longas e despois, cando íamos cear pola noite, íamos a restaurantes pois barato, o máis básico que tiñamos máis perto do hotel. E naquel momento, non o sei agora, non volvín a Qatar, había en cada restaurante 2 tipos de comedores. Os tradicionais, onde estaban os homes, e os family room, non? Onde as mulleres podían pasar. Non estaba prohibido no outro, pero era mellor no outro lado. Pero eu sentíame unha muller traballadora, non que formaba parte dunha familia. Entón lembro que unha noite super cansos, había unha cola enorme para entrar na family room, e eu dixen aos meus compañeros, vamos a outro, digo, que máis dá, que nos van dicir? Pois vamos, entramos, todo o mundo fixo así, fixose o silencio, e marchamos, vale? E esperamos ata que puidésemos cenar con tranquilidade nese outro sitio. Estes 3 exemplos sí que son moi significativos e eu penso que non os tería vivido se eu non fose muller, non? E tamén por iso os quería compartir con vos. E despois, cando regresei, xa quedei a traballar en Galicia. Eu sí que podo dicir, afortunadamente, que non parei de traballar dende que me licenciei, apenas un mes, cousas moi pequenas, pero sí que vivín a precariedade,
ata durante moitísimo tempo, a dúbida de saber se o estás facendo ben, se mañán volverás, e entón pareceme tamén moi importante salientalo, que non por sair na tele tes un posto fixo, nin gañas moita pasta, nin ese tipo de cousas, dende logo que non. Entón, eu despois fun reporteira, e digo así reporteira con mayúsculas, porque me parece moi importante dignificar o oficio de reporteiro e de reporteira, pero de verdade. Do que falaba María, desa persoa que ten unha xenda brutal. Eu, se de algo, podo presumir de ter unha xenda galega brutal, que tampouco comparto. E como traballadora pros medios públicos durante moito tempo, recibir moitas críticas por non compartir a miña xenda. Pero non a comparto, porque a miña xenda forma parte do meu traballo. E houve xente que me deu o seu teléfono solo porque eu era amable e a trataba ben. Entón, eu non comparto a miña xenda, excepto con 2, 3 persoas que comparten a súa comigo, que polo que sei xa hai sinerxias, pero non a comparto tampouco, porque eso deu-mo 12 anos de estar na rúa, mollándome, pasando frío, sen horarios, batendo as portas, tentando moitas veces manter a diferenza con moitos equipos de televisións estatais que viñan de Madrid facendo isto, sabes? E tentando manter un pouco a dignidade e o respeto. Entón, eu non comparto a xenda tampouco. Isto é algo que non tiña incluído no discurso, pero esta mañá cando cheguei e escoitei as demais compañeiras dixen, isto tamén hai que dicilo. Así que eu tampouco a comparto. Durante eses 12 anos de reporteira, fixen todo, absolutamente todo o que pasou en Galicia, e iso sí que me orgullece. Bueno, pois eu puidenlle poñer a voz ao enterro de Manuel Fraga, que diredes, bueno, e que? Digo, bueno, foi algo moi significativo noticiosamente en Galicia. O enterro de Isaac Díaz Pardo tamén o fixen eu, e a min alegroume moito que me escolleran a min para facelo. Estiven en todos os encantos asasinatos houbo en Galicia, Diana Quer, Asuntos, os Suizos, o caso Albia, que foi unha das coberturas máis complicadas da miña vida, especiais electorais, bueno, prácticamente todo o que sucedeu neses 12 anos. Tamén, por suposto, moita información meteorolóxica, da que despois temos que falar, que é moi importante tamén. E entón, quería ler por aquí que cando eu volvín de facer todo o top, de súpeto comecei a facer tamén temas pequenos. E frustrábame. Porque eu, e de repente, non? Unha festa e tal, unha cousa pequena, ata que comprendín que era absurdo. Sabes, que todos temos unha historia superimportante que contar, que temos que ser superempáticos, e que en Galicia hai unha comunidade de mulleres que nunca foi escoitada. Ou que creemos que pensan iso, e non se lle daba oportunidade. Entón, entendín que todas as noticias son importantes e que ás veces era moito máis complicado, e o estou segura, contar as noticias que pechan o telexornal moito máis que as que o abren, para, polo menos, captar o interese da audiencia, sen dúbida. E iso foi algo que me custou, pero que é algo basiquísimo, o sea, no pequeno, no local, no difícil, onde hai que rascar, onde hai que empatizar, onde hai que comprender, onde hai que saber que preguntar en cada momento, aí tamén é moi importante. E eu creo que eso as mulleres podemos facer bastante mellor. E tamén me motivou moito pensar que cada directo podía ser o último, porque penso que estamos nunha fase, moitas xornalistas de máis de 40 anos, con moito tempo de profesión, marcadas tamén polas maternidades e pola precariedade, a motivación, non? De estou aquí para que? Sigo sin ter un traballo para sempre, non sei que vai pasar mañá, por que sigo aquí? Todas temos unha chea de amigas que optaron por facer oposicións, e como o xornalismo galego está cheo de mentes brillantes, sacaron a primeira, outras cousas, e ti dis, eu, por que fago aquí? Como me motivo? Entón, eu motivádame moitísimo pensando que cada directo ia ser o último, que o seguinte me ian chamar e me decir, se acabou. Sabes, era como esa motivación, pensa que pode ser o último, e entón, e que pasa se te votan? Votaríalo moito de menos, así que motívate, que era tamén un pouco un pensamento deportivo, un pensamento de gimnasta, porque os directos de televisión son moi comprimidos, non? E un ejercicio de gimnasia rítmica son 1 minuto 20, 1 minuto 30, entón era un pouco parecido, e era en plan, tes que poñerte ali, a dalo todo, non falles, riba dun tapiz, bueno, para demostrar o teu traballo, e diante da cámara,
por responsabilidade de servizo público e despois tamén para que non te poñan a parir, sabes? E non te fagas viral por algo que non queres. Así que foi un xeito de motivarme. Quería facer tamén un paréntese, antes facían referencia a elas a cobertura de Diana Kerr. A cobertura de Diana Kerr en moitos casos foi noxenta. E a nós como xornalistas galegas que empatizábamos, eu falei con moitas compañeras tamén reporteiras, deunos moito noxo cando moitos medios estatais, e teño que dicir así, reproduciron a posición en que apareceu o corpo e todo ese tipo de datos xudiciais dos que falaba Macarena antes, que non eran precisos. E moitas veces cometemos erros, eu seguro que cometí moitísimos erros, porque vas facendo, igual fas 20 directos nunha mañá, sen tempo para preparar, e tes que enterarte do que pasa na sala, salir e contalo, pero facer un exercicio de como lle meto a isto, perspectiva de xénero, linguaxe inclusiva, e contar exactamente o que pasou, e que non sexa o mesmo que o directo anterior, porque teño que ir actualizando. Entón, moitas veces non sabes nin o que dis, con perdón, e metes a pata. E ese foi un caso que nos marcou moito. A min marcoume moito esa cobertura, igual que a de Asunta Basterra, na que tamén se cruzaron moitas liñas vermellas que non se terían que ter cruzado. E aí quería facer un exercicio de autocrítica nos, pero tamén un exercicio de defensa ao reporteirismo galego. As reporteiras galegas levámonos superben, polo menos con as que eu coincidín, superben, cubrindo todo tipo de información de calquera tipo de cale, tipo, se o tipo ven aí, aquí hai unha liña e non nos movemos. E non nos movemos e todos o collemos, pero ás veces hai outro tipo de xornalismo que veña rasa con todo, que non cumple con esas cousas de sei que aquí ninguén o vai sacar primeiro que ninguén, sabedes? E que arrastra un pouco a toda a xente. Entón, eu quería sinalar que, en serio, que no reporteirismo galego hai mulleres maravillosas que fan iso. Quería facer esa paréntese porque sí é certo que hai casos difíciles. Sí que estou super orgullosa, por exemplo, da cobertura que se fixo do caso Albia. A min colleume moi nova, moi noviña, a verdade. Era moi difícil poñerlle distancia porque todos coñecíamos a alguén que iba no tren, ou cousas así, foi moi complicado. E a min tocoume, sobre todo, seguir o maquinista do Albia. E estivemos aí, bum, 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 abrindo informativo moitísimas veces durante eses días, ampliando horarios, bum, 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 perfecto, e cando cheguei a casa, isto foi un 24 a noite, pois eu que sei, doblaría a quenda ou algo, pois o día 29 ou 30 a casa de miña nai, eu pusime a chorar, baixeuseme todo, e miña nai díxome, pero ti por que choras tanto? E eu dixen, pois porque só penso na nai do maquinista, que ela non pense que eu estou acusando a él de ser culpable de nada. É así un exemplo que queríades, porque sempre un, cando chega a casa, pensa o que puido dicir ou que non. Vou ir apurando porque senón me vais dar tempo. E despois, as reporteiras. As reporteiras, o maior feedback que recibín cando eu era reporteira foi, cando me ven na cara, ai, que baixiña eres, como te engorda a tele, eres moito máis guapa en persona que na tele. E nos levábamos todo o coche cheo de por si acaso, ademais, roupa de auga, roupa de neve, unha chaqueta negra por si morre alguén, outra americana por si o acto institucional, porque nunca sabías o que te ías enfrentar. Sempre todo, por si acaso, porque nunca sabías onde ías comezar e onde ías acabar. E eu cubrí moitísimas festas tamén, moitísimas. E hubo un verán, tío, que a xente saltaba todo tipo de normas que estaban aí como avasallando. Eu chego un momento que estaba aburrida, tío, de ponte ti diante da cámara. Xeo, total, toma o micro, non quero. E entón eu tive a miña primeira ocasión viral foi de reporteira na Festa de Auga de Vilagarcía. Na Festa de Auga de Vilagarcía hai zonas secas, onde non se bota auga, sabedelo vos, se fostes algún ano, non? Pois eu estaba ali na zona seca, E isto. Mira, xa está ben, non? Hace de maravilla aquí. Muy bien. Xa está ben, xa estou mollada. Non, xa está ben. Agora que xa está mollado, o noso compañeiro Luis, polo menos o seu objetivo, estaba este rapaz moi gracioso que se cree dicindo que chubasqueira para cuando veña. Entre as dúcias de festas non faltamos a la Auga de Vilagarcía, Raquel Rosa. Ni os milleiros de persoas, perdona que estou traballando, ni os milleiros de persoas que como cada noite, non, as rúas de Vilagarcía da Rosa, que como vedes a esta hora, perdona. Bueno,
Bueno, isto foi aí unha chea de anos, eu era super novísima, pero chegou un momento que paraba os directos así, sabes, de tío, respétame. E a miña xefa de informativos nese momento chamoume ese día e eu dixen, Dios, por que me chama? E dixome, gracias por intentar dignificar, pero con que dereito a xente se mete? E eu recibín críticas por isto, pero por que te metes, pois que non vaya, pois para que trabajas, de todo recibín, en fin. E despois dicíamos que hai que falar de información meteorolóxica, que este día dunha reporteira, se non se molla e se non está na neve, non? A información meteorolóxica hai que facela e punto. E hai que facela, e sobre todo cando hai avisos. Hai xeitos e xeitos de facela. E eu tuve a desgraza dun día de poñer o paraugas nun directo cando non tiña que collelo, pero eu levaba traballando das 8:30 da mañá, eu xa fixera non sei cantos directos, 5 minutos antes fixera un para Telemadrid e outro, uns titulares para o telexornal Serán da TVG e o vento xa enzoaba. E entón eu dixenlle ao meu compañeiro Javichón, que é como o meu irmán Javichón, un bico, dixenlle, eu vou deixar o paraugas posto. E Javichón dixe, sí, muller. E isto foi o que pasou. Todo o litoral da provincia da Coruña, Marcos, estará mañá en aviso vermello e o nivel, imposible manter o paraugas aberto, perdón, é o nivel máximo de alerta por ondas que van superar os 8 metros de altura. De feito, aquí nesta Esto fixose superviral e eu non entendía por qué. Eu só decía, en que momento? Eu acabei de enseñar a Javichón, xa verás, merda, por que collín o paraguas? Tú por que non me dijiste que non? E isto fixose superviral, e é verdad que o feedback que recibín xeralmente foi moi positivo, non? De que ben, que profesional, e todos os medios de comunicación recolleron un chío meu, porque eu son moi pouco activa en redes, un chío meu que dicía, ela aclara que en ningún momento o seu equipo estivo en risco. A mí ninguén me chamou. E eu son facilísima de localizar, facilísima. E, sobre todo, ninguén vou directo ata o final, que cando pasa o mellor, que eu digo, e ademais, como acabades de ver, non está o día para paraugas. E a mí isto pareceme o mellor, sabes? Como xornalista, de eu seguín e tive a capacidade de reaccionar, non se viu. Isto é un pouco para que fagamos tamén autocrítica e pensemos que tipo de información estamos facendo, non? O sea, isto é un sin máis. Bueno, pois estive en 12 anos de reporteira e eso era todo exercicios gimnásticos. E cando un FUNNAI, voume estender un pouco, vale? Cando un FUNNAI necesitaba falar das cousas que pensaba con nai, porque durante eses 12 anos fun nai 2 veces. Precisaba contar as cousas que me pesaban como nai. E, ademais, eu fun a primeira na miña empresa en pedir unha reducción de xornada, foi moi complicada de conseguir, un permiso de risco por embarazo e un permiso de risco por lactancia, que despois outras compañeiras puideron coller tamén. E necesitaba como contar outras cousas as que me preocupaban, necesitaba un pouco outro ingreso económico para compensar a reducción de xornada e contar esas cousas. E entón batín a porta da Radio Galega, abriron máis en dúbida e durante 6 anos tive unha sección semanal sobre crianza. Non sobre maternidade, non sobre crianza, pero cun punto de vista moi femenino, metendo os temas que eu falaba coas miñas amigas, e durante o primeiro ano caín un pouco no erro de isto que nos venden agora da nai perfecta. Entón, solo falaba de lactancia, da importancia da lactancia materna, do apego, Montessori, Waldorf, calzado respetuoso, sabes? E caí un pouco no erro de tentar convencer as mulleres como tiñan que criar os seus fillos, que era esa mesma merda, perdón pola palabra, que a mí me chegaba por redes e que me estaba presionando. E a partir do segundo ano dime conta que o que tiñamos que facer, aproveitando a oportunidade dos medios públicos, era falar das cousas como eran e aproveitar esa ventana para falarla dende o punto de vista das mulleres. O director do programa é un home, non ten nada que ver comigo, nin da miña xeración, ni unha pega, ni un non en 6 anos. Adoptou todo e falamos de violencia obstétrica tranquilamente cando non era o Día Internacional de Endómetros, de fecundación in vitro, da necesidade de que as cesáreas estivesen acompañadas, absolutamente de todo. 95% das convidadas foron mulleres, pero non por ser nais, non por ser especialistas. Foi maravilloso. Tivemos dende unha conversa maravillosa con Jaione Camborda sobre esa primeira secuencia do corno, que un parto de verdade, por fin un parto de verdade nunha peli, non? Todo ese tipo de cousas. Foi maravillosa porque esa sección creceu comigo como nai, acompañoume, eu fun evolucionando, quitándome presión,
E a sección tamén foi un pouco evolucionando. E iso foi un agasallo increíble na que pasaron unha chea de mulleres moi coñecidas, pois dende Lucía, mi pediatra, a xente moi anónima de Galicia que fai moitas cousas pola cultura, polas crianzas, foi un agasallo. Que parou porque eu agora fago maratóns nocturnos. Eu pasei de ser ximnasta a facer maratóns nocturnos, porque agora estou á fronte do Pensando en Ti, que non sei se coñecedes o programa. Pensando en Ti, o programa das madrugadas da Radio Galega, 5 horas en directo cada madrugada, de 1 a 6 da mañá. É un programa que leva 28 anos en antena, que case sempre presentou un home que se chama Marcial, que é un gran compañeiro, que agora está nas fins de semana, que o ano pasado presentou outro chico e este ano presento eu, co que significan os cambios e as novas formas. É unha maratón porque é un programa de testemunhos, como dicía Mara Torres cando estivo aquí, pero eu prefiro chamalo é un programa de escoita. E eu penso que é superimportante porque non sabemos escoitar. É un programa que escoita moita xente sola, cando a soidade é unha das grandes pandemias que estamos vivindo. E é un programa que eu creo que sí que encarna o servizo público como tal. E iso foi unha das ideas que a mí me levaron a aceptar esta proposta, porque eu quería facer algo máis. Eu xa sentía que non era útil á sociedade, sabes? Que estaba ali facendo directos, pero non cambiaban as cousas. E esta daba a oportunidade de poder escoitar ou axudar. E esa é a parte romantizada. Despois, cando cheguei, dime conta de que é un programa complicadísimo, que te obriga a facer un exercicio de xornalismo brutal, porque basicamente son chamadas. Eu chego ali, busco un tema cada día que parece algo moi doado, pero non o é, porque non somos os primeiros do día. O sea, eu entro a 1 da mañá. Non podo coller un tema de actualidade do día anterior, teño que adiantarme, ou non podo repetir o que xa se repetiu durante todo o día, sabes? Entón hai que buscar algo que pode ser de actualidade, pero non estricta, e tamén algo que lles motive para chamar. E a xente hoxe en día xa non chama como antes, o sea, non le mandamos os teléfonos como antes, nos temos chamadas en directo, notas de audio e Facebook. E por aí a xente participa e opina sobre o tema. Tú podes chegar un día, eu teño temazo, e este temazo non funciona. E o teléfono igual non sona. Ou un día que non das feito, ou vai super ben e tú dis que programón, e de repente chama un ouvinte, como aconteceu en algunha ocasión, e di que estou no hospital e roubaronme as gafas. E entón empeza a haber unha cascada de chamadas dicindo eu cando estuve no hospital tamén me roubaron. De repente entra a enfermera saturada, pois dilles, Raquel, a miña parte que hai que guardar as cousas que sempre dicimos, que non hai seguridade. E de repente chama unha señora que traballou na clínica de Madrid onde roubaban os bebés falando de roubos. E de repente entra unha tipa que está de vacacións en Lugo porque ela onde traballaba era na Esclusa de Madrid e coñecía a tal monxa. Sabes? Entón, hai noites que son así. E despois pasan cousas como que te chama unha muller, como nos aconteceu outro día, o programa remata ás 5:57, eu teño que despedir, e ás 5:50 entrou unha señora dicindo que lle estaba sonando a pulseira, unha vítima de violencia machista. E pero como que te está sonando a pulseira? Pero tens que chamar a Garda Civil. Xa chamei non me fai caso, non era exactamente así, pero ela viña a dicir que tiña moito medo, e tú dis, é que eu teño que despedir, sabes? E que fago? Chamo eu, porte a Garda Civil. E aí reside moita da complicación do programa, porque ti tes que manexar todos os datos aos que facía referencia a Macarena antes, toda a terminoloxía, ou todo. Outro día dediquei yo a pandemia, non? 5 anos, e chamou un negacionista. E eu pensaba, atendo a este señor ou cortolle directamente a chamada? Porque nos inyectaron líquido, porque non sei que. Eu digo, bueno, vou non deixar falar e vou tentar desmontar os argumentos. Pero claro, teño que estar preparada para desmontar todo tipo de argumentos de moitas cousas. Eu non sei se chego a todo, empregar a linguaxe que se deba empregar para cada caso, porque, jová, é responsabilidade, é un medio público e hai moita xente escoitando, entón é un exercicio super complicado, moitas veces diso, e sobre todo para min de aprender a escoitar. Eu que son como bum, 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 de aprender a escoitar, sin xulgar, ainda que eu opino. Eu ás veces non o podo evitar e opino. Penso que por iso estou un pouco aquí. Opino e hai cousas que digo que non gustan. E iso tamén é moi complicado de xestionar. E quería poñervos, por exemplo, un caso para salientar o servizo público deste programa, o Día da Dina en Valencia,
Este programa, por certo, isto é moi importante, escoitase pola Radio Galega, pero vese polo YouTube, pola galega.audio e pola G2. E cando temos que facer un especial de corte informativo, vou tamén pola G1. E estou sola 5 horas en directo cada noite, excepto 2 noites que estou acompañada. A xente contame que ve o programa pola tele e o escoitao pola radio. E isto é o que ven. Eu todo o rato. Super divertido. Eu todo o rato, entón, claro, como muller tamén recibo comentarios sobre Raqueliña, agora xa me empezan a chamar Raqueliña, non toques o pelo, o negro non te favorece moito, ai, como me gusta ese pintalabios que levas hoxe, sabes, todo tipo tamén de cousas sobre si te moves, non te moves, tocas, peiteaste, todo ese tipo de cousas. O día da Dina fixemos un especial que é eso, que ia por todas as canles e recibimos parte, vou vos poñer parte dunha chamada para xustificar por que existe este programa despois de tantos anos que podemos dicir que ten unha estructura tan antiga, pero que é necesario. Non serve de nada, porque estaredes vivindo un momento de anguria, pero que o feito de que non consigades contactar con elas non significa que non se poida facer, que están traballando tamén en restablecer as comunicacións. Ela falou co fillo a las 12 de la mañana. E que lle contou? Que le llegaba el agua a la rodilla en la terraza. Entonces quería abrir a porta e dicía, no abro a porta porque é peor. Entonces de aí se cortó la comunicación e non soy yo, no supo más nada. Estuve llamando e nadie cogió el teléfono. Entonces eu chamei a sobrinha, chamei a miña sobrinha tamén, nadie co teléfono, chamei a sobrinha dela e non sabía nada, porque en Burgasón. Bueno, este home estaba desesperado porque levaban das 12 da mañá sin saber nada da súa familia, que a última vez que falaron con eles chevabanlle ahogados no cellos. Tivemos... Aquí sí que compartín contacto con permiso deste señor. Chamou todo o mundo para saber. Pero, claro, era servizo público. Nós non éramos a Radio Autonómica de Valencia, pero os galegos que tiñan a súa xente ali sí que nos chamou a nós. E é un exercicio tamén brutal. Despois os servizos informativos da casa, por suposto, beberon daqui. É alucinante. Digo vos que é un programa en que nunca sabes que vai suceder. Houve un día tamén que nos chamou unha señora dicindo que a seus fillos lle pegaban e que seu fillo non quería dicilo porque non sei que, non sei canto. Bueno, contounos a historia e automáticamente la colgou e chamou a policía para pedir o contacto da señora. E eu digo, canta xente escoita este programa e cantas cousas poden pasar. E para min, como muller que non estaba acostumada a estar tan exposta, ten unha parte moi complexa que é a de... Eso, pois que comenten si te moves ou si non te moves, si lles gusta a roupa que levas ou non, que eu entendo que entra dentro da normalidade, da cotidianidade que estamos creando, non? Pero é unha parte que tamén se fai moi dura e que supoño que como muller, pois que se acrecenta, non? Quería compartir con vos. E antes de rematar, porque me paso un montón do tempo, quería poñervos un audio que recibimos outro día, bueno, que contrasta un pouco toda a dificultade co que recibimos. E despois quería contarvos tamén como muller que eu vivo ao revés, que eu traballo, o programa vai de 1 a 6 da madrugada, eu chego a casa a 7 da mañá, se podo, e chego con enerxía almorzo coas miñas fillas, e se non, métome na cama, durmo mentras elas están no cole, porque agora xa non teñen virus perpetuos, e entón, por iso tamén, que é unha das dificultades. E despois paso as tardes con ela, pero vivo en néboa mental permanente, porque non é o mesmo vivir pola noite que polo día, e as fins de semana son sagradas, por eso as tento pasar con elas, porque senón antes vivía nunha eterna desconciliación, que é un termo que acuñamos nesa sección radiofónica, a desconciliación. E agora quería compartir con vos este audio que recibimos outro día, que eu creo que por iso pode pagar a pena. Lo que sí os juro es que sois infinitamente mejores que todos los psiquiatras que he encontrado. Sois
el auténtico consuelo, la auténtica comprensión, la palabra que necesitas oír. Yo no entiendo cómo hay gente tan positiva como vosotros. No es que no lo entiendan, es un piropo. De verdad, infinitas, infinitas, infinitas gracias. Y además, debe haber algo como musical en vuestra voz. Es que se nota. Para mí es como escucharos muchas veces, es como una partitura musical. Es algo que vibras, que emociona, que te sientes y que te hace respirar. Cuando estás ahogado, escuchar vuestras voces comprensivas y normalmente me parecen bellísimas, no sé por qué, me parecen como afinadas en la comprensión, igual que un director de orquesta afina antes de tocar la partitura. Vosotros estáis siempre afinando y ponéis a todas las almas en la misma situación. Es algo maravilloso. Es un programa de radio salvavidas. Buenas noches o buenas madrugadas. Grazas, Raquel. Temos tempo para unha única pregunta porque xa imos moi encima da hora. Non sei se tedes algunha pregunta polo público, e se non pasarei xa a presentar as seguintes compañeiras. Non? Bueno. Interesante. Non me queixo das condicións neste momento. Non, é que eu non son persoal fixo da casa. Sí, o sea, pero non vou desvelar as miñas condicións contractuais. Un aplauso para Raquel.